Son innumerables o número de series, películas e mesmo videoxogos que falan de crimes, policías, asasinatos escabrosos e, como non, de autopsias. Porén, nun intento de facer a experiencia máis excitante e fácil de entender para o espectador, son moitos os erros e incongruencias que estas pezas audiovisuais inclúen e que se afastan de como sería na vida real o proceso dunha autopsia. Nos estamos aquí para explicar e esclarecer que ocorre no mundo real cando unha persoa morre de xeito violento. E para facelo, imos apoiarnos en varios fragmentos dunha película de terror que se achega bastante ao que podería ser unha morgue de verdade, deixando a marxe as posesións demoníacas, claro está. Esta película é Cadáver ou a posesión de Hannah Grace, de Diederik Van Rooyen. Estar aquí afecta al cabo del tiempo. A la gente le da miedo. Tu imaginación se desboca en cuanto te despistas. Oyes ruidos, golpes en mitad de la noche. No me pasará. Yo creo que cuando te mueres, te mueres. Fin de la historia. Muy bien. Planta depósito, morgue. Por la noche no podrás entrar ni salir sin pasar esta tarjeta. Si la pierdes, te tendrán que abrir los vigilantes del hospital. No se alegrarán demasiado. Casi todas las luces se encienden con sensores, pero algunas hay que encenderlas manualmente. As salas de autopsias adoitan estar nos niveis máis baixos do hospital para que ninguén poida topala por accidente e interferir na actividade dos profesionais ou ver algo do que despois se arrepinta. Só o persoal autorizado accede á sala. Poderíamos atopar sistemas de seguridade como das tarxetas, pero que seguro que sempre imos ver nunha sala de autopsias é ese estíbulo previo, tamén co obxectivo que citábamos antes de garantir que na sala só entra quen debe. El rigor mortis dificulta la toma de huellas del cadáver. Si aprietas un nudillo, el dedo se estira y es más fácil de manejar. Despacio, gíralo. Escaneando. Este aparato envía las huellas a la base de datos de la policía. Verde significa que están listas y rojo que no lo están. Yeah. Aquí vemos cómo están tomando as pegadas dactilares dunha paciente, que é unha parte do exame externo do cadáver, exame do que falaremos máis adiante. E o doctor menciona o rigor mortis. Seguro que escoitachedes esta expresión moitas veces máis noutras series e películas, pero que exactamente? O rigor mortis ou rixidez cadavérica é un fenómeno cadavérico que empeza ás 3 horas de morrer e vai en orde descendente dende a cabeza ata as extremidades inferiores, desaparecendo ás 24 ou 36 horas seguindo a mesma orde. Como seu propio nome indica, causa rixidez e inflexibilidade muscular despois dunha fase de relaxación muscular previa. Este fenómeno cadavérico é o paso que precede a putrefacción. ¿Quién eres? ¿Dónde está Larry? No sé quién es Larry, yo soy Megan. Depósito. Hay que tener estómago para hacer este trabajo. Personalmente, no soy lo que se llama una persona sociable. Me caen mejor los muertos. Agora estamos vendo a recepción do cadáver, na que deberían estar incluídos todos os documentos necesarios, como a identificación do cadáver, a historia clínica, a autorización familiar, a solicitude de autopsia e o certificado de morte certa. Hai dous pasos previos que non chegamos a ver. O levantamento de cadáver efectuado pola comisión xudicial, que ao mesmo tempo está formada polo xuíz, o secretario e o médico forense, é un minucioso exame que se fai tanto do lugar no que se atopa o cadáver como das condicións nas que se atopa. Me caen mejor los muertos. Imagen captada. O que intenta facer aquí a auxiliar de forense é sacarlle fotografías ao cadáver, unha parte moi importante na documentación do proceso. Tamén poderían facerse vídeos ou outro tipo de grabacións. É parte do mencionado exame externo, no que non só tomarán as pegadas do cadáver, senón que tamén tomarán nota do sexo, idade, marcas de calquera tipo,
fenómenos cadavéricos, signos que mostren en que medio permaneceu o corpo e lesións que poidan presentar. Agora estamos vendo algúns dos principais equipos dunha morgue e sala de autopsias. As mesas a doble altura e as cámaras frigoríficas. As mesas a doble altura son necesarias para desprazar os cadáveres dun xeito cómodo e coa máxima seguridade, tanto para o profesional como para o propio cadáver. As cámaras frigoríficas, pola outra banda, teñen como obxectivo a conservación por frío do cadáver. Este método de conservación pode modificar as características de determinados signos cadavéricos e o tempo no que se desenvolven. É imprescindible que teñamos en conta estes cambios á hora de examinar o corpo. As cámaras frigoríficas non están incluídas na sala de autopsias, pero adoitan situarse o máis preto posible dela para facilitar o traslado entre a cámara e a mesa de autopsias. Estas veas marcadas e escuras son un recurso visual moi típico dos filmes de terror e similares, que de seguro tedes visto en ocasións anteriores. Pero, dende un punto de vista médico, que significan? Son a manifestación da coñecida como circulación póstuma, signo de que as veas están cheas. Isto ocorre durante a putrefacción do cadáver, máis concretamente durante a fase enfisematosa, na que o corpo queda cheo de gases que presionan o corazón e baleiran o sangue que contén. Este queda acumulado nas veas superficiais baixo a pel. A única diferenza coa realidade? Pois que un corpo en fase enfisematosa e putrefacción estaría, por acción deses gases que comentábamos, completamente hinchado e desfigurado, e non mantería esa figura tan delicada que a película conserva como un mero recurso visual. Cando se finaliza o estudo, ven unha parte do proceso que habitualmente, por non dicir case nunca, non vemos nas películas: a reconstrucción do cadáver. Para iso debese limpar ben as tres cavidades e colocar as vísceras en orde, dentro do que cabe. A gasamasa encefálica, que non podemos colocar de novo no cráneo porque a acción gravitatoria provocaría a saída do sangue por orificios nasais ou ouvidos. De xeito que no canto de colocala no cráneo, colocaremosla na cavidade abdominal e encheremos o cráneo con algodón ou celulosa, material que tamén empregaremos para taponar orificios naturais e encher o pescozo. Non botades algo en falta? Se cadra estades tan acostumados que nin reparastes no detalle, pero para manipular cadáveres debería levarse, a menos que haxe un risco biolóxico especial, unha máscara quirúrxica. Como vedes, unha parte moi grande das escenas de autopsias ás que estamos expostos en canais multimedia sí que teñen unha base científica, pero non hai que esquecer que os directores de cine e actores tenden a embelecer a situación para ofrecer unha experiencia óptima ao espectador, xa que a súa misión non é dar unha clase de necropsias. Esa misión é a nosa. Moitas grazas.